Recollí milleiros de árbores negras. Tamén busquei árbores verdes, mas só atopei árbores negras. No verán é propio que vexe árbores negras. A xente quedou asombrada ao saber que unha casa tiña árbores negras. Ninguén podía creer que na miña casa pudese caber tanta foresta. Terás máis oxíxeno que todos nós xuntos, respondeu un. Non, seguro que nin respira, dixo outro. E cábenche todos na casa, murmuraba o do fondo. Non puiden responder a tantas preguntas e decidín falar baixiño. O método foi bastante eficaz, porque nun momento non se escoitaba nin o máis pequeno barullo. Todos estaban atentos a min. Respondín unha por unha as cuestións que se plantexaron. Non teño máis oxíxeno, teño igual. Respiro sí, pero intento non achegar o meu nariz a elas. E sí, collen de sobra. Todos sorprendidos quixeron ver as árbores negras. E díxenlle que ao sair de clase me acompañasen ata casa. Cando chegamos alí, todos entraron nos cuartos. Pero ninguén as viu. Chegaron ao meu, abrín o caixón do meu escritorio e saquei unha caixa completamente verde. Veredes, no último incendio do pobo, xogaron o tres en raya. A xente quedou sorprendido ao escoitarme e sen esperar ningunha pregunta seguín. Prenderon tres montes que están xuntos. Por culpa diso, o incendio fíxose máis grande. E todo quedou fulminado polas chamas. Abrín a caixa e ali só había cinzas negras. Dos restos do monte. Cheiraba queimado e todos empezaron a murmurar. Aquí tendes as vosas árbores negras. Volvendo a recompoñelas si podendes. Tomadeo como un xogo como fixeron algúns. Xogando tres en raya facende árbores negras. É a moda de moitos converter a estas pobres árbores en unha simple ruin historia. Imposible de describir, xa que ninguén se faría unha idea do que foi realmente a nosa experiencia co escritor se non estivo presente aquela tarde. Empregarei palabras que se ven e se oen, pero faría falta o sexto sentido que todos temos nalgún recuncho do noso ser para poder comprender ben. Foi un soño, un alumiño de poesía, unha explosión de arte, unha melodía, unha maravilla única e difícil de repetir, un sorriso, un capítulo máis de Árbore Mervella. Foi, en definitiva, un qué. A certeza dun soño. Noto que me chamas, que non hai tempo, que sempre temos presa, que vou contra reloxo. Vou a túa casa e todos están pendentes de ti, se queres auga, se tes frío. Vesme entrar e pídeslle un intre para estaren comigo. Eu achégome, séntome o teu carón, ti alumiñas a miña cara. Queres contarme moitas cousas, pero non tes tempo. Cerras os ollos e apretas mamán. Deito-me ao teu lado. Mergullámonos nun soño, estamos as dúas xuntas, todo é maravilloso. Nese lugar non existen os problemas, todo é calma, acougo, paz. Camiñamos da man, non hai apuro. Eu quérote e creo que nese intre percibiches a falta que me faz, que non podo estar afastada de ti. Ainda que sexa moi duro, hai que loitar. Temos que estar xuntas para seguir contándonos os desacougos e moitas cousas máis. Pero que quede claro, se quedas, eu sempre, lembra-o sempre, vou a estar aí, porque non soportaría este mundo. A miña vida e a dos demais non volvería a ser a mesma. Faznos falta. Pero ti iso xa o sabías, aínda que ninguén xo dixera. Ti es das poucas persoas que poden ler nos ollos, das que te miran e xa saben como estás, porque ti es especial, posúes un brillo único, pero dende hai un par de anos foi diminuindo, pouco a pouco. Basta apagando, eu advirto, decátome. Os demais notano por o teu aspecto, pero eu sinto no meu interior, porque sei que algo dentro de min tamén se está apagando. Levácheme a ese lugar, porque é moi especial para ti, porque ao final do camiño viches algo por o que non vas dar a volta, porque sentiches que o teu corazón precisa ir. Sabes que se chegas vas quedar e non regresarás comigo. Eu deteñome, xa estamos moi preto, mírasme, e sabes o que me pasa. Eu botome a chorar, ti abrázasme, mírasme, fucheste apagando o longo do camiño, só quedaba un paso para chegar a ese lugar, un paso que causaría a desaparición do teu brillo. Eu quería que ese abrazo durara todo o tempo do mundo, que te fixera recapacitar, pero ti levabas moito tempo cavilando e non ibas cambiar de opinión. Chegou un momento, collichesme da man, eu sentía ganas de gritar, pero ti xa tiñas un pé dentro, apretachesme a man e espertei. Vinto meu carón e botime a chorar, contemplei na túa cara un gran sorriso.
que me inspiraba esperanza, porque no día menos pensado chamarásme e volveremos a estar xuntas. Cando iso suceda, notareino, porque o teu brillo alimenta o meu corazón. De súpeto chegou moita xente, dicían que debía marchar porque era moi pequena e todo aquilo era moi duro, ademais que non entendería nada e que non querían que tivese ese recordo. O que eles non saben é que sempre a lembrarei porque o seu brillo nunca se apagará. Cantas veces choraxe e desexaxe estar morta? Pode que tantas veces como el che dixo que te amaba, pero non tantas veces como che puxo a man enriba. Todas as promesas que che fixo antes do casamento resultaron ser incertas. Cría está afortunada, pois nun país como o teu, no que a muller está tan discriminada, moi poucas conseguían casar namoradas. Pero el parecíache perfecto, unha gran persoa, que te trataría como te mereces, a pesar do difícil que estaban as cousas. Eras a envexa de todas as mozas. Sempre fucha máis fermosa que ningunha. A pel morena, o cabelo escuro e a mirada sensata, e ao mesmo tempo inocente. Tras da boda, todo parecía perfecto. El tomarase uns días libres para ambientarte no palacio que che mercara, o mesmo palacio que remataría sendo o teu cárcere. Estabas namorada, eras feliz. Nunca che dixera nada de sair de casa sen o seu consentimento, pero ti, como boa esposa, non te atreviche a facelo, ata que o fixeche. Unha tarde saíche ao mercado ti soa, coa intención de buscar unhas especias para facerlle ao teu marido unha receita exquisita, que che ensinara a cuarta esposa de teu pai. Tras regresar, pasáchete o resto da tarde cociñando e colocando a mesa para que todo estivese o mellor posible. Arreglácheste co teu mellor veo, pois querías pasar unha velada agradable co teu amado e así agradecerlle todo o que facía por ti. Era xa tarde, demorábase das horas habituais e a comida comezaba a resfriar. Preocupácheste enseguida, pois non era normal nel. De súpeto sentíchelo chegar e décheste conta de que algo ía mal cando entrou no salón e tirou ao chan todos os manxares que prepararas para él. Non entendías o motivo de todo aquilo. Comezaste a chorar, mentras él, cada vez máis preto de ti, che dicía todo tipo de insultos, que se cravaban na túa cabeza como milleiros de agullas. Tendeuche a man para que te levantases do chan, e pediuche perdón engadindo un princesa, ao mesmo tempo que te erguías coa súa axuda. Aínda cos ollos nubrados miráchelo fixamente, el bicoute e díxoche que non volveras a sair da casa sen o seu consentimento. Sen máis, deuche as boas noites e retirouse a dormir. Pasaxe do sucedido, e non lle deches importancia, preferiches creer a tua propia mentira, e pensar que todo o que pasara foro debido ao estrés do traballo. A mañá seguinte levantaxe este máis cedo que de costume. O teu marido tiña o día libre, e tivexe a surda idea de amañarte coas túas mellores prendas para cando el despertase, darlle unha sorpresa a pasar o día xuntos, e así liberar a tensión creada a noite anterior. O teu marido levantouse, e o único que se lle ocorreu dicir ao verte foi chamarte pecadora, que arderías no inferno, por ir provocando a outros homes, e que con esa roupa semellabas unha cadela. Non podías creelo, outra vez estaba a insultarte. As lágrimas dos teus ollos impedironche ver que él se acercaba a ti e che metía unha labazada. Colleute polos pelos e arrastrote ata unha habitación a que che pegou con máis forza, mentres che berraba que encerrarte sería o teu castigo. A partir dese momento comezou o teu pesadelo, a túa tortura. As moitas veces que te deixaba sair da habitación a que te tiña prisioneira era para darche unha malleira. Estiveche vivindo esta situación durante case 7 anos, sen máis cariño que o que recibías da túa propia soidade, co corazón roto no mesmo número de dentes que el che partira, soñando coas estrelas do ceo, que nin tan sequera todas xuntas podían superar o número de mazaduras do teu corpo, recordando os paseos co teu pai xunto ao mar, mar que agora inundaba todos os días os teus ollos, feridas e cicatrices que sangraban case todos os días, pero que doían menos que as feridas do corazón. Berros de socorro en silencio, para que teu marido non pudese escoitalos. Un día decidiches que xa non podías máis, que te ias escapar. Se te atopaban, incluso terías a sorte de que te matasen a pedradas, e así acabasen dunha vez co teu sufrimento. Xa pasaron 5 anos dende aquel día. Hoxe mira este libro no espello. Aínda quedan secuelas que terás o resto da túa vida no teu fermoso rostro. Fermoso incluso cando estaba cheo de mazaduras e cortes. E fermoso agora que está desfigurado por completo. A noite que te escapaches, acudiche á casa de teu pai para refuxarte e contáchelle todo o sucedido. Ela apoiou-te e deu-te comprensión e cariño durante case 3 días. Ou só foi o que che fixo creer a ti, porque o cuarto día, el mesmo te suxeitou coas súas mans para que non pudese escapar cando teu marido se presentou na túa casa con un recipiente de cristal cheo de ácido que vertiría polo teu rostro. Hoxe veste no espello e daste conta da mala vida que che tocou levar polo simple feito de ser muller. Hoxe daste conta do noxo que dá o teu país, do que tiveche que fuxir, posto que a xustiza, se que se lle pode chamar así, dáballe razón ao malnacido de teu marido, despois de todo o que che fixo.
Hoxe miraste no espello, e a pesar do teu desagradable rostro, atopaste uns ollos coñecidos, ollos sensatos e loitadores. Hoxe miraste no espello e recoñeciste os teus ollos de muller. Hoy han vuelto a acecharme todos esos recuerdos y pensamientos que intento olvidar, bloquear o encarcelar en lo más recóndito y oscuro de mi mente. Esos que duelen, te hacen llorar, gritar, sufrir, o a veces te producen una oleada de horribles sentimientos, inseguridad, miedo, soledad. Nunca sabes cuándo van a llegar y presentarse para plantarte cara. No consigues olvidarlos y en un último esfuerzo por luchar contra ellos los encarcelas y los abandonas en esa pequeña, oscura y tétrica cárcel donde está todo aquello que evitas a toda costa. Allí encierras esos monstruos. Durante un tiempo no regresan. Pero un día, después de un periodo indeterminado de tiempo, encuentras la salida y reaparecen. Entonces comienzas a pensar y a recordar. Notas una sensación de malestar recorriendo tu cuerpo y una terrible angustia te ataca directamente al corazón. Te quedas inmóvil, sin saber cómo reaccionar ante la situación. Intentas pensar en otra cosa y distraerte incluso con lo más insignificante que puedes encontrar, pero fracasas, rindiéndote y dejando que en tu mente salgan a la luz los monstruos y vayan por ella haciéndote estallar por dentro. La expresión es tan fuerte que en ocasiones se extiende al exterior, viéndose hasta afectada por ella. Después de un tiempo, todo parece volver a su estado de absoluta neutralidad. Vuelves a encerrar a los monstruos en su prisión y la calma y la tranquilidad vuelven a reinar, haciendo que el orden predomine sobre el caos, pero no haciendo que este último desaparezca. Entonces te das cuenta de que solo el tiempo puede ayudarte a eliminar a los monstruos, o quizás enseñarte a convivir con ellos, esperando a que vuelva a escaparse de su celda para atormentarte una vez más.